do barco e que o fluxo financiero iba dedicado a esa boa construcción e a boa finalización da obra. Por lo tanto, a Xunta debes asumir agora as súas responsabilidades e de tomar as cartas no asunto que non tomou con anterioridade. Como debe de facelo? En primeiro lugar, facendo restaurar a confianza en todos os interventores da cadea da construcción do barco. En segundo lugar, debe de buscar o mecanismo para asegurar o pago de nóminas non solamente aos traballadores da empresa principal, sino tamén aos dos auxiliares. Esa é a xeración de confianza que daría lugar a que non solamente que se rematase o barco, sino tamén que fose viable a actividade con posterioridade ao remate destas obras. E ese é o terceiro grande reto que ten que ter a Xunta de Galicia. O papel da Xunta de Galicia como promotora económica e industrial do noso país ten que buscar neste momento a forma de viabilizar este hostaleiro, que é a forma de viabilizar tamén toda a industria auxiliar. Estamos falando de miles de familias que poden quedar na rúa, que xa están quedando na rúa de feito por non poder traballar nun proxecto empresarial, nun momento, nun sector que neste momento está tendo carga de traballo. E esa é a grande contradición que ten que superar a Xunta de Galicia. Se hai carga de traballo para os hostaleiros, ten que haber garantía de condicións laborais dignas e continuidade de traballo para os traballadores, tanto deses hostaleiros como das empresas auxiliares. E iso foi o que nos levaremos ao Parlamento, no que instaremos a Xunta de Galicia a traballar, que se deixe de viaxes turísticos a Miami, como está facendo estes días, e que se dedique a buscar investidores para dar continuidade aos hostaleiros do noso país. Quería preguntarlle por outra cousa, que é unha valoración sobre a figura do Goberno do relator. Non temos nada que valorar, desde logo eles acorden, é algo que na medida en que poda contribuir a desbloquear a situación que neste momento existe en Cataluña será recibida positivamente. Buscar mediación, buscar acordo, buscar diálogo sempre ten que ser visto como algo positivo e non como algo negativo. En ese sentido, pois nada que dicir. Sobre a fío deso, a resposta da dereita convocando unha manifestación en Madrid. A mí sempre me sorprendeu cando a xente se manifesta en contra do diálogo. Parece sorprendente, non? Eu me manifestaría a favor do diálogo, pero nunca en contra do diálogo. E esa manifestación parece unha manifestación que fomenta a confrontación, que fomenta o odio entre cidadáns que están buscando dialogar, non? E, por lo tanto, non sempre son os partidarios de manifestacións que amplíen dereitos e non as que os restringen. Vulcano non pode pechar, o sea, que ninguén pode pensar que a maior parte da contratación que se fai aos hostaleiros da Ría de Vigo é contratación internacional. Si aquí podemos coñecer as especificidades da situación de cada hosteleiro, a nivel internacional o que se ve é a situación industrial do país. Se un hosteleiro pecha, baixa a credibilidade de todo o sector naval galego. A Xunta de Galicia o ten que ter claro e por iso ten que intervenir de unha maneira moito máis decidida, porque non é o problema de Vulcano, é o problema da industria naval galega. Si un turco, un escocés, un noruego ve que un goberno non é capaz de solucionar un problema puntual con un barco que lle quedan 7 semanas de traballo, que confianza pode ter en toda a industria que depende precisamente desas políticas industriales? Por iso é decisivo que a Xunta de Galicia non só faga auditoría económica, como xa falaba Luís, sino tamén auditoría técnica. Porque unha cosa é, vale, o entran os cartos se gastan, pero o tema é ver se se gastan ben, se se gastan no que se teñe que gastar, se se paga que se teñe que pagar. Eso é fundamental precisamente para garantir a viabilidade xa non de Vulcano, sino de toda a industria naval da Ría de Vigo e do resto de Galicia.